Francisco Rodríguez é unha persoa fundamental para a historia contemporánea de Galicia. Eu polo seu traballo político e tamén polo seu traballo investigador e divulgador da nosa cultura e da nosa lingua. E eu quero centrarme nesta segunda faceta, a faceta do investigador, para o ensaísta. Son moitos os traballos que podemos ler de Francisco Rodríguez, como digo, sobre a nosa lingua, sobre a nosa literatura e distintas publicacións monográficas. Eu citarei solamente os libros da súa autoría exclusiva, que, ademais do que os presentamos, o da análise sociolóxica da obra de Rosalía de Castro se ha citado, pois teñen títulos como, e son os libros que moitos de vos xa coñecedes, A evolución ideolóxica de Manuel Currosa Enríquez, Conflito lingüístico e ideoloxía na Galiza, Eduardo Blanco Amor, o desacogo de Nación Negada, Literatura contemporánea, problemas de método de interpretación. Hai unha parte totalmente nova neste libro que se fai referencia justamente a que tipo de persoa era Rosalía. Porque eu sentí a necesidade de que a xente pudese, polo menos, ter un perfil que non fose unha invención ou unha opinión, sino que en todo caso fose a opinión e a forma de parecer que tiñan moitos dos seus amigos e moitos dos seus coñecidos sobre ela. De tal maneira que pode sorprender que todos os que coñecían, que eran amigos dela ou do seu marido, a calificaban desta maneira. Por exemplo, Forteza Valentí, un mallorquín que traballaba na Academia da Historia e que despois acabou sendo un escritor de lingua catalá, decía que era simpática. Un home como o chantre da Catedral de Salamanca, ao que dedica un poema do conto de Vidal de Cantares Gallegos, que levaba xa 33 anos en Salamanca como chantre e que fora de orixe popular de unha aldea de Celanova, decía que era unha extraordinaria mediadora para convencer a Murguía das cousas que el quería que Murguía fose convencido. Sempre recorría a ela como intermediaria. E decía, ademais, que era unha incansable traballadora. Serafín Avendaño, o pintor de orixe vigués, consideraba que era revolucionaria. Juan Galloso, un amigo do matrimonio de Ferrol, decía que era unha muller digna. Paz Novoa, que era un rapaz de ideas revolucionarias, que chegou a ser primeiro catedrático do Instituto, despois catedrático da Escola de Comercio da Coruña, gobernador civil de Ourense e o primeiro en facer un proxecto de redención de foros na etapa republicana, da Primeira República, decía que era unha elucubradora, é dicir, que era unha filósofa. E, eso sí, que era unha cociñeira estupenda, porque o agasallaba para toda a familia con as empanadas de ollo mol, extraordinarias, que eran a celebración de toda a familia, e de muxe, que entón era un peixe que non resultaba repulsivo porque non estaba ainda contaminado. Pilar Sinués, a novelista española, que ademais editaba El Ángel del Hogar, consideraba unha muller talentosa. Pérez Rollo, o abogado da Coruña, que tiña unha filla a que quería converter en poeta e que enviaba os exercicios poéticos da súa filla ao matrimonio, considerando máis importante a opinión de Rosalía que a de Murguía, decía que era amável e ilustrada. Pero, sobre todo, interésame porque é unha forma de describir a unha muller de maneira tan sintética e tan clara, tan sorprendente, unha carta dun rapaciño, que ademais non era nin autoridade, eu, se investigásemos moito mellor, acabamos sabendo quen é, pero que se chama Huzen, e que era amigo do matrimonio e que foi a vivir a Salamanca, desde Santiago. Murguía, que era un home que aproveitaba todas as amizades para que lle procurasen nas bibliotecas información e documentación para poder elaborar a súa historia de Galiza, utilizou-no precisamente en Salamanca para isto. Pois Huzen, que lóxicamente escribíalle ao seu mestre Murguía, describe a Rosalía dunha forma extraordinaria con tres adxetivos que eu penso que dan unha idea cabal desta muller a anos luz da idea estereotipada e falsificada con que nos la describiron todas estas tébregas que foron cubrindo ao longo de anos en este tecer dun misterio insondável, unha muller que era tan enérxica e tan concreta e cando se trata do sufrimento incluso tan comprensiblemente entendible nese sufrimento como vamos ver despois. Pois ben, este rapaciño en unha carta a Murguía o 27 de agosto de 1867, pero en corpo aparte
e con un encabezado particularizado para Rosalía, di: Señora doña Rosalía de Castro, muy señora mía y amiga de toda mi consideración y aprecio, siempre admirará su claro entendimiento, su lozana imaginación y su extraordinaria sencillez, su afetísimo amigo que besa sus pies, Juan Juce. Ofrezco a usted una casa, aunque pobre, en la calle de Gibraltar, número 6. Increíble. Claro entendimiento, lozana imaginación e extraordinaria sencillez. Que forma tan sinxela de dicer as cousas tan claras. Un rapaciño que, ademais, era adorado por Eduardo Pondal, porque tamén vía neste rapaz un mozo sensible, constructivo, que se entendía moi ben con poetas e con escritores, non? Digo isto porque Pondal é outro dos grandes amigos de Rosalía. Depois xa me referirei ás brutalidades e estupideces que se dixeron do pobre Pondal por parte de certa crítica autotitulada feminista. E ora vale de comprobar aquí nas propias cartas, porque a ignorancia a veces deste país é terrible e leva a supostas desmitificacións que son probas máis ben de ignorancia que non de un espírito crítico de ninguna caste. Ben, tamén hai cartas de unha rapaciña que non sei quen é, unha moza que desde logo é dunha familia ben de Madrid, é que, cando Rosalía viaxa a segunda vez con o seu home á corte e percorre terras como Castela Mancha ou Alicante, non sabemos indo hoxe moi ben, para que, pois esta rapaciña escreve dicindolle o seguinte, que en 1861, non? Querida Rosalía, el horizonte se presenta hoy muy nublado. Mi papá está de un humor insufrible. Por lo tanto, sin decirle una palabra más, me determino a quedarme con profundo sentimiento por la villa y corte de Madrid. Ya puedes suponer cómo pasaré hoy el día en postura sentimental, todo él. Diviértete mucho dedicando un recuerdo a esta pobre diabla que te quiere a todas horas. Manuela, recuerdos a tu esposo y me escribirás de Alicante. Unha carta tamén primorosa por toda a afectividade que desprende unha rapaza nova, solteira, a unha muller casada. Digo-vos todo isto porque Rosalía, en contra do que se nos ten dito, era unha muller que tiña as súas amizades particulares, que tiña amizades masculinas e femeninas, e era capaz de andar con esas amizades masculinas e femeninas, fosen solteiros ou casados, solteiras ou casadas, á luz pública, tanto polas rúas de Santiago, ou as rúas de Madrid, ou as rúas da Coruña, como pola estrada de Cuntis a Caldas, porque iban moito a tomar os baños, como todos os intelectuais da época. Ali fixeron unha rede social moi importante, a través da cal vendían despois os seus libros, pero era unha rede social moi positiva, porque coñecíanse de tú a tú físicamente, en persoa. Pero todos os libros rosalianos e de Murguía era buscando suscriptores en todas as cidades galegas, do resto do Estado español onde pudese haber galegos ou non galegos que pudese ser proclives a entendelos, e en América. Unha rede social amplísima, e sempre eran obras ou por suscripción, que, por tanto, había que pagar adiantadamente, e por entregas tamén. O que non era isto eran folletíns nos xornais, é dicir, ir publicando na parte dos xornais que se chamaban folletín, que era tamén por entregas, pero según un número determinado cada X tempo. Ben, a relación, por exemplo, de confianza con os editores, un editor como Compañero de Vigo, que publicou o Cantares Gallegos, o que publicou a primeira novela rosaliana, La hija del mar, é esplendorosa, porque un home casado se dirixe a unha muller casada permitíndose o luxo de meterse na súa vida. Rosalía, bueno, non sei por que se va usted con o seu marido para Madrid, teñan en conta que non teñen cartos, usted máis ten que vestir ben para ir ao lado de Manolo, de onde vai sacar vostede o diñeiro, ademais deixan ustedes o piso tamén na Rúa do Vilar, non se pode manter pensión nas dúas cidades, eu vexo isto unha atrocidade, pero allá ustedes, porque ustedes son maduros e a lo mejor lo hacen por un problema de equidade, de igualdade entre os dous, non? Ou as relacións con Soto Freire, un señor católico, conservador e carlista, que acaba por reconocerle, e non a conocía en persoa, solamente a través de carta, que é a única persoa coa que pode ter confianza. Imaginaos que tipo de muller. Dígovos isto porque temos unha idea moi falsificada do pasado, e incluso no nivel de confianza sin tabús nas conversas da xente. Non é que isto mellor estuvese generalizado,
pero son había unha minoría intelectual e culta que, cando menos até a restauración, mantiña unha franqueza sin tabús que hoxe sorprende. Bueno, por exemplo, para que vexades a amizade de Rosalía con Pondal, pois vámonos ver como evoca Pondal a través dunha carta a súa estancia no balneario de Caldas, onde estivo con Rosalía. Entón, en 1867, cando Rosalía está ansiosa, xa de editorial, porque está para publicar unha novela da que espera moito, sobre todo espera sacar cartiños, porque era unha escritora profesional. Rosalía non se pode entender sin a concepción dunha muller que ten capacidade artística e que quere demostrar e que ademais quere vivir desa capacidade artística. Isto é moi importante, porque o patriotismo de Rosalía é unha febra fundamental da súa obra, pero a actitude artística por parte dela é outra fundamental. Por eso, ela foi quen de dar un salto moi grande que ten que ver con a súa actitude de criar fermosura, ao mesmo tempo ser fiel e reivindicar unha causa e misturar eso perfectamente ben. Por eso un salto cualitativo na literatura galega. E curiosamente, máis un salto non solamente artístico, sino tamén un salto ideolóxico, porque é a primeira persoa que se pode tratar no campo da literatura que non ten ningún tipo de tabú a respecto de considerarse exclusivamente galega. Exclusivamente galega. É a primeira muller que ten unha conciencia de que todo o que non é Galiza para ela é estranxeiro. E esa mentalidade é inusual, non atopamos ningún outro escritor ou escritora da época, ni siquiera no seu marido, que todos estaban alarmados polo problema dun patriotismo galego que non era capaz nunca de romper cos ollos da españolidade, en maior ou en menor medida. E iso nos explica que é un caso tan xenuíno, tan especial, tan peculiar. Pero mirade como se dirixe Pondal a Murguía. E Rosalía, como sigue? Supongo que la habrán aprovechado bien las aguas de Caldas, en cuyo punto pienso verla tal vez el verano entrante. Dele usted mis más afectuosos recuerdos y dígale que me acuerdo mucho de nuestros paseos por la carretera de Puntis. Imaginaros un señor con barba alto e solteiro e unha señora casada, alta tamén e un pouco estrafalaria no físico e na vestimenta, sobre todo no físico para aquel momento histórico. Ose Rosalía sería unha muller estéticamente mellor vista que naquele momento histórico, porque era un poquinho andróxena, como as mulleres que hai nas películas americanas, como algunhas dos anos 40, e como algunhas dos nosos labregos, das nosas labregas nas pinturas, fichedes que hai así, por exemplo, de Maside, deste tipo de xente, non tiña os pómulos, a boca, estas como marcadas. E unhos ollos que, cando falaban, alumeábanse dunha maneira, é dicir, que parecía outra persoa, como unha gran actriz que era, que ahora xa sabedes que xa se demostrou que hai máis dunha dúcia de papéis controlados sobre as súas representacións teatrais. Curiosamente, descobertas en Santa Fundación Penzolo, o cal quer dicir que estuveron de ter moi guardadas durante moitos anos para que alguén as descubrisse agora, non? Hai prácticamente uns aniños, quero dizer que non é normal, porque isto non é precisamente a Biblioteca Nacional de non sei onde, onde as cousas poden estar perdidas nun caixón. Se estaban perdidas nun caixón é porque alguén lle interesaba, non? Pero, bueno, entón, dele usted mis más afectuosos recuerdos y dígale que me acuerdo mucho de nuestros paseos por la carretera de Puntis y de nuestras críticas conversaciones acerca de las bañistas. Mirad quién era Pondal. Y que no sé a quién recuerdo más, si a Joaquina Jimeno, a Vitoria o a la de Pérez de Esa. Todas, como otras tantas amazonas, se disputan con ardor mi corazón.